perfeccionar o idioma. Somos profesores de gregos e vimos a Atenas a facer os cursos. É a primeira vez que celebrades o Nadal fora da casa? Pois sí. Como é o Nadal aquí? O máis curioso é que non hai árbore de Nadal, pero fanse maquetas de barcos de vela e madeira decoradas con boliñas brillantes. Non hai árbore, pero si van a ver a Papá Noel, ou non? Pois non, o encargado de repartir os regalos é San Basilio, o día 1 de xaneiro. Pero si haberá comidas familiares, verdade? Sí, por suposto. Podedes nos dicir algunhas das comidas ou postres típicos? Un dos postres máis típicos é a basilopita, feita con fariña, azúcar, manteiga derretida, leite, ovos e cáscara de limón, con unha pequena moeda no interior. O que atopa moeda vai ter un ano facturado. Pois a ver se hai sorte encontrades a moeda que desfrutedes das festas. Por certo, como se di bo Nadal e feliz ano novo en grego? Cara, Cristo Reina, quies, Cristianos, Soqueiros, Floros.